Ímonos ao Concello da Estrada, xa que máis do 50% das actas da expropiación da variante están xa tramitadas. Transcorridos 5 días dende o comenzo no Salón de Plenos do Concello do proceso de levantamento de actas previas da expropiación para o proxecto da variante da Estrada, a data de hoxe teñese realizado o levantamento de actas nun total de 58% das propiedades afectadas. En total, no noso Concello, a variante suporá a afectación dun total de 656 propiedades, segundo se desprende da relación de bens afectados, téndose producido o levantamento en actas de 382. Segundo indican os técnicos enviados polo Ministerio de Fomento, durante estes días a afluencia de persoas afectadas ás dependencias municipais ten sido continua, se ven máis numerosa nos 2 primeiros días. Sin embargo, detectouse que algúns dos propietarios convocados ata a data de hoxe non se teñen personado no Concello. Ademais, indican tamén que aquelas persoas que non poidan acudir á data citada pódense achegar ás dependencias municipais calquera outro día ata o vindeiro 22 de marzo, tanto en horario de mañá como de tarde, recomendándose ás persoas pendentes de acudir ao levantamento de actas non deixalo para o último momento, a efectos de facilitar a subsanación de posibles erros ou de necesitar achegar documentación complementaria, así como de evitar aglomeracións de última hora.